Moi boas tardes. Hola, que tal? Moi ben. Eu tamén. E ti? Ben. Vale. Sabes para que estamos aquí, non? Pois vamos a presentar Transo, o último libro de Malafera, o último libro de Branca Trigo, a miña compañeira de editorial, editora, cantautora, poeta, estudiante. Regueifeira, non sei, moitos eiras van aí. Só vai un, de feito. É como o bancardismo, sabes? Os sismos, pois Branca ten un montón deles. Vimos falar de Transo, o seu último libro, que non derradeiro. Bueno, nunca se sabe, vamos a manter o misterio. Eu teño información privilexiada. Non adiantemos acontecementos. Vale, non poñamos o carro diante dos bois. Falando de bois, este é Transo, non? Vale. É a primeira vez que presento un libro, que non se note. Que non se note. Así que este é o teu último libro, que non é o derradeiro. Sí. Era broma. Vale, fálanos así de Transo. Que é Transo? Vale, bueno, boas tardes a todos, moitísimas grazas por estar aquí, moitísimas grazas á libraría Cartabón por ternos aquí, e a Alfredo por acompañarme, presentar aquí un pouco como presentar na casa e coa xente da casa tamén, entón estou moi ilusionada. Nada, Transo é un libro que eu vendo como poesía, pero non teño tan claro se é poesía. De feito, cando explico un pouco de que vai, moita xente me preguntou, pero isto é ensayo? Tampouco o teño moi claro. Xurdiu como o meu traballo de fin de carreira. Eu fixen unha carreira que se chama Ciencias da Linguaxe e Estudos Literarios, que xa non existe, durou como 6 anos e desapareceu. Tiña un itinerario e nada, iso, había un itinerario que tamén fixemos moi poucas persoas, unha especialización que era en escrita creativa. Entón eu dixen, non me apetece nada escribir un traballo de fin de grao sobre as interpretacións de non sei que figura literaria en Rosalía, non sei que. Cando estou facendo este itinerario, e igual podo facer algo máis similar ao que fan as persoas de Belas Artes, non de facer un proxecto artístico como o traballo final. Entón deciden facer un poemario. Pero a vez tiña que ter parte de investigación. Ante a idea de eu facer por unha parte a obra e por outra un ensaio explicando a miña obra, decidín fusionalas nunha e polo tanto é un poemario que contén pois notas bibliográficas, decir, aclaracións de pois isto está escrito así por isto, e por iso se abrides o libro e ides ver que ten pois notas a pé de páxina citando autoras e autores e tamén pois unha bibliografía con todas estas referencias. Entón, Transo, que é pois unha cousa un pouco rara que non sabía clasificar e que tamén por iso creo que o ideal era era publicalo con Edicións Malafera, que é o noso proxecto editorial que está especializado un pouco en todo este tipo de monstros literarios, non, que non hai moi ben onde encaixalos. O presente traballo constitúe un efecto sobre a úlcera, un membro que crece, referencia á corda orquídea, cunha perversidade imprevisible, tan xivoso e tanxible, funcional. Vale. Eso que era a descripción do teu traballo a fin de... Vale, o presente traballo constitúe un membro que me crece, algo así. Eu quería falar un pouco, porque empezo citando a Donna Haraway, e hai bastantes influencias non do seu manifesto cíborg e da súa obra en xeral. Quería pensar a literatura ou a obra literaria como unha prótese, non como iso que nos fai posthumanos ou transhumanos. En este caso falo un pouco deste traballo ou deste libro como un membro que sustitúe unha carencia, non? Aí estaría, a eso me referiría coa úlcera. Tamén hai algunha referencia aos membros fantasma, por exemplo, non? Eu falo desa pulsión ou desa necesidade de escribir como un membro fantasma, como algo que sentimos aí pero ainda non está. E o feito de construir unha extremidade nova, por exemplo, sería o feito de escribir un libro. E se construes unha extremidade nova da nada, como sería a literatura ou o xeto literario? Bueno, da nada non se pode escribir, non? Sae de ti, non? Non de nada, senón que medra en ti, non é como unha perna
que crece contigo. Non sei En se que me sentido? explico. Que Claro, é se crece embrionario. comigo é unha perna. Se crece a partir de min, no sentido deste membro fantasma, non? Ou se crece a partir de unha idea, falo do membro fantasma como unha idea. Pois sería algo Vale. artificial, pero a vez non. É Para min que iso o de sería... membro fantasma Si, é cando algo che falta. e che doi. Bueno, pero é unha forma de falar, non? Xa, pero Pero pensaba sí, na é unha dor. pulsión un pouco dolorosa tamén. Claro. Tamén hai un pouco deso. E fala da humanidade, de feito, como un algo que sería aliviante perder, non? Hai un momento que digo que chegue un futuro posthumano e non pola mellora, ou seja, non por pensar vamos a ser aquí los superhombres, porque ni super ni hombres, sino para librarnos, non, dese dor que implica ser persoa. Nada, Transo, ademais de ser o teu traballo de fin de grao, este especie de poemario ensaio, Transo é algo máis, non? Podes nos decir que Sí. é Transo? Vale, o título, bueno, aparte de levar o prefixo trans, porque ao final todas as autoras que cito son autoras de teoría queer, iba un pouco nesa liña, refírese a un evento que é a única parte así un pouco narrativa que hai do libro. Entón, igual podo lerte o texto, non? Para que vexan un pouco, sería como quizáis o texto máis descritivo, é un dos primeiros poemas, ou como lles chamemos, do libro, e di así. Aquel día, a lúa era unha tirita usada. Por todo o planeta propagouse o mesmo soño. Os animais estaban en ringleiras en pel que os gorecese, e algúns camiñaban, e outros corrían, outros dormían, morrían e fodían, e sempre un lume azul entre as especies para indicar, adiante, o destino. E víanse persoas, mulleriñas en cinta pequenas como graos medidos en mercurio, víanse dúas serpes. Unha desgarraba e actuaba como a un lobo. A outra, con 4 patas e moito pelo gris, engolía a modo, diserindo en vida os seus cachorros. E de seguido músculos, ringleiras de proteína sobre a terra, víanse a si mesmas as persoas en retornos, en peles, en proxenie. Víase o lume azul, culpable só mentres os restos se soñaba o seu planeta, preguntando polo animal primeiro, e o músculo lingual non contestaba, esparturientes non parían máis que berro e democracias en recursos peleteiros por mor da combustión. O feito de ter carne era de todes. O esquelete dun eclipse cubre a chaga, e os corpos soñadores menstruaron para sempre. Entón, nada, no libro, isto sería como un soño colectivo, non? Un delirio colectivo que se dá, justamente houve un eclipse esta fin, pois, nunha noite de eclipse, e a partir de aquí, pois, como que xorden diferentes teorías, non? Se lle chama o transo a este fenómeno, xurden como teorías de científicos e científicas, pois, por que toda a xente soñou isto ao mesmo tempo, ou realmente o soñaron ou o inventaron, non? Aparecen creepypastas, aparecen sectas dedicadas a este... Bueno, igual que pasa no mundo real cos fenómenos naturais, non? Algo así sería. O transo sería, pois, ese delirio, ou non, ou ese acontecemento. No, xa falamos do Transo e do trans de Transo. Falamos do O ou do cero de Transo? Vale, é un cero, podese ler transo ou transcero, e neste caso refírase un pouco á carencia, non? A sensación de que hai algo que nos falta, podemos fialo un pouco tamén como do membro fantasma de antes. Hai un momento que digo algo así como, bueno, refírome ao humano, non? A idea de humano como un home cis hetero branco que realmente non existe, non? Como esta idea que temos do ser humano modelo a que realmente ningún de nós sería capaz de chegar, sexamos homes ou mulleres. E a carencia, vamos, o cero sería como o que nos falta para chegar a esa perfección, non? Ou a esa divinidade que se considerou outras veces. Para min sería como unha úlcera, unha ferida, un burato, un algo que sentimos que nos falta e que hai como sempre unha necesidade de encher, cando realmente ese ser ideal non existe. Bueno, o cero aparece tamén definido como nun poema, vamos, dentro do... Sí.
Leo? do poemario. Sí, sí que Era o é. que te refería. Se non leo eu, como Como prefira. le ti que leas moito mellor. Vale. Bueno, o poemario ten 3 partes que non están diferenciadas por números, non me salía a palabra número, ou seja, senón por letras. O primeiro é a L, non, referíndose como a esta rotura ou a esta pausa da realidade. O segundo sería o cero, onde afondo un pouco nesta idea da carencia. E o terceiro sería a que pode ser de a dirixirse a un lugar, non? Como buscando ese final, ou tamén a de, pois, ta sabes, ese un a con tilde, o nome da parte. Entón, o poema di así. O cero é unha fenda para a flor, inundada por brancura sanguísima de androide. Medrar e performar con forza pecha o puño cinguindo ao pulmón deste misterio, redondeando a golpes o peito mastectómico da non alienación, abroñan vermes mastigados. Non nos faltaba nada. O furado sempre estivo cheo de aves. E, bueno, gustaríame citar un pouco este capítulo, abre coas palabras de dúas persoas. Todos abren coa cita dunha autora de ensayo ou de teoría e dunha poeta, non? Neste caso cito a Braidotti falando desta idea de humano como algo que se refire a un home cis, bla, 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 e cunha de Carlos Soroza que me gusta moito, que di: necesito algo que non sea humano, algo verdadeiramente inocente e imposible. Que guai. Nada, na túa obra, bueno, xa xo teño dito moitas veces, eu sempre a identifico cunha cor, que é o vermello, a entraña, sempre falas de gorxas, de pulmóns, de entrañas, do que nos abrimos, do que hai debaixo a pel. Tamén de pel, pero sempre me imagino como arrincado, vamos, sempre vermello. É do fogar, sempre che digo, de feito, antes liches unha parte que non anotei porque non sabía que che ia facer esta pregunta, pero falaches de casa. Adoitas falar tamén de casas, como de lugares de refuxio. O transo de branca sería o branco, esa sangue de androide, esa entraña de androide. Sí, polo de brancura sanguísima, sí. Tal. Sí que é certo que a mí me gusta moito escribir sobre elementos físicos, pois empezou que si as costelas, os pulmóns, o sangue, as arterias, non sei que. Teño unha poesía moi vermella. En transo, non obstante, sí que quería, bueno, para empezar, nas fotos que fixo Alex Balea, que está aí entre o público, que fixo unha pasada de traballo, sí que quería unhas cores un pouco máis antinaturais, non? Pois este morado, un branco así como que dese moito o cante, para pensar nun corpo que fose como máis antinatural, non pensar nunha carne amoratada, nun sangue fosforito, por exemplo, laranxa ou branco no caso dos androides, non? Que fose algo como moi desnaturalizado, aínda que ao final sí que están moito estas referencias, non? As arterias, as veas. Como estamos facendo así unha cousa un pouco mixta entre recital e tal, pois podo ler tamén un poemiña e imos facendo así, non? Vale, a última parte abre desta maneira. O mundo neno habita un prado de arterias, potencialmente soga e, polo tanto, suicidante. Descubriuse o no, internado no renome, cortando o aire a experiencia escrava. A norma, fresca cura o labio das cidades, onde o home non opera, a corazón aberto. O labio das cidades. Estaba pensando en seguir ca miña explicación do branco, do androide. Este fogar sería tamén un fogar trans, quero decir, sería... Un transfogar. Un transfogar, sí. Sería como un fogar atravesado e multiplicado. Como os rañaceos, a cidade, estas cousas que tamén nos desnaturalizan, como decías ti, o das cores. Habería iso.
Ao escribir eu non pensei moito no fogar neste libro. Sí que é certo que ese campo léxico está moi presente en todo o que fago, entón quizás sí que se podería tirar máis por aí de un fogar desnaturalizado e polo tanto é que xa non é un fogar, non? Da mesma forma que o corpo se vai fragmentando, este é un libro no que pois moitas poemas que imitan notas de prensa, foros de internet, distintas cousas van afectando a voz poética e a forma en que se vai construindo, non? De certa forma se vai fragmentando, se vai cuestionando, se vai desfacendo e refacendo e quizás pasa o mesmo co fogar. Hai algunhas referencias, por exemplo, a identidade non só persoal ou de xénero, por exemplo, sino tamén a identidade nacional, con ese digna galega que digo a veces, cuestionarse un pouco, pois, por que eu son unha persoa, por que eu son unha muller, por que eu son galega. Sí que hai un pouco fogar como nese sentido de zona de confort e tamén zona opresiva, que é algo que comparte moito con todo o que fago, non? Bueno, non sei se a voz é galega, sabemos que vive en Galicia, pero aparece alguén que sí que é galega, unha meta branca, Sí. unha transbranca aparece ali. Por que? Quero decir... Vale, sí, a voz non son eu, non ten nada que ver. Eu teño algo que raras veces aparece na miña poesía, non é para nada confesional ou non son de escribir sobre os meus sentimentos, normalmente. En este libro, como que fago de intrusa un par de veces, non? Nun texto é cando está sendo un dos noticiarios sobre o transo, que se o encontro, pois podo volo ler. E a branca que aparece aquí é moi pouco poeta, realmente. Aquí di, é como un diálogo, non? Primeiro digo a persoa e logo o que di. Experte en mitoloxía e simbolismo religioso. Estamos asistindo á monoxénese como quen ve pasar o indoeuropeo borracho por diante da súa casa de verán, pero a unión fronte a esta enfermidade do espírito, xírome e comento. Claro, porque todos temos casas de verán, non te jode? Experte en mitoloxía e simbolismo religioso con casa de verán. Agora máis que nunca non importa o sexo ou a raza de ninguén, máis que o feito de que hai algo superior a nós que nos amosa o sinal do lumen auga. Continúo. E ainda por riba sexo en vez de xénero, hai que joderse. Experto en mitoloxía e simbolismo religioso con casa de verán. Ricos e pobres, homes, mulleres, novos vellos, debémonos unir para descifrar tanto o transo como a motivación das numerosas seitas que están a xurdir por todo o mundo como consecuencia deste soño. Sentencio, joder. E logo volvo a aparecer ao final como a persoa que está escribindo este traballo mentres atende chamadas nun call center. Sí, aparece outra vez de novo ao final. Bueno, o traballo ten algúns anexos, un é notas de prensa relevantes, e un describe un tiroteo nun call center levado a cabo por unha persoa, unha rapaza, que está escribindo o seu traballo de fin de grado poético entre chamada e chamada, e ainda así lle botan a bronca por tardar demais nos descansos, non? Historia verídica, durei 2 meses nese traballo, pero bueno. E xa está. Esa é a miña resposta. Bueno, xa che levei polo transo, polo transo, polo cero, polo transcero, e as fotografías, porque, bueno, en Malafera temos a costume de facer quimeras, non? Ou de formar o texto. Entón, este texto, neste libro, vai acompáñano fotografías. Sí, podo decir acompáñano, non? Había un texto, sí. Despois viñeron as fotos. Hai algún tipo de simboloxía, quero decir, hai fotos por capítulos, hai fotos por inspiración de algo que aparece no texto, ou son fotos como que aleatorias, non aleatorias, senón que che gustaron e que quedaban mellor nesa parte, simplemente por estética. Xa falaches, bueno, da forma, quero decir, non da forma, sino do que se ve, non? Sí, penso que hai unha simboloxía, sobre todo no atrecho que escollín,
que, bueno, tiña unha idea de como quería máis ou menos que fose cada fotografía da composición e logo Alex axudoume a completar os ocos e a facer que, porque eu nin sequera pensara que o que fose o elemento que fose morado neste caso fose a vegetación. En canto as vin dixen Deus, que tiña que ser así. E hai esa simboloxía, máis que dividida nas partes, nos elementos que as compoñen. Como que sí que hai unha coherencia pero non está tan diferenciado parte 1, parte 2, parte 3 do libro, inda que teña unha foto por parte. Bueno, estaría por unha parte o que comentábamos das cores, non? Do morado, o branco, o laranxa, tal. Logo hai osos de animais, tamén a máscara que leva, bueno, que levo eu neste caso, porque tamén no libro hai unha presenza moi importante dos animais, dese animalizarnos, dese animalizar o subalterno, non? De se considerar que as persoas que están por debaixo de ti son o mesmo que animais, e tamén unha reivindicación de que sí somos animais e tampouco ten nada de malo. Logo está a orquídea, que pon título a segunda parte do libro titúlase Peristeria elata, cun H intercalado que non leva no nome científico orixinal por la palabra histeria, e é o nome científico da flor do Espírito Santo. Esta flor, que é a flor nacional de un país que agora non me acordo e non vou dicir porque se están grabando en vídeo, vou quedar como super... Orquídea, dis? Sí, de Venezuela. Pensei que decía... Sí, sei que é de América Latina. Latina. De Venezuela. Sí, vale. Pois perfecto. Iba a decir de Paraguai. No, porque sabes que viví en Venezuela, por eso sei, si non sabería, non son lista. Vale, pois non son lista, que quede aquí dito. Quedou grabado. Quedou grabado, aí estamos. Bueno, pois é unha orquídea que parece que no medio ten unha pomba. Super linda, e como no libro teñen moito peso as referencias religiosas tamén. A peristeria elata tamén se chama Flor do Espírito Santo por esta pombiña que sae. Escollina, pois, por iso. Logo a pomba tamén reaparece na terceira parte como un elemento recorrente, non? A A que sae esa é unha A de pomba. E ademais porque é unha flor que a min dame sensación de artificio, quizáis. Igual polo feito de ser tan asimétrica, non? Tamén falo da asimetría das orquídeas, ou por ser unha flor que aquí non se dá de maneira natural e a temos aí pois como super coidada e así. Parecíame como esa tensión, non? Entre o espiritual, o natural, o artificial. E creo que a que usas na foto é de plástico, A que uso na foto é dos chinos, pero porque busquei os prezos das flores estas do Espírito Santo e eran altos, e se me iba a morrer os 2 días, non sabía cando iba a sacar as fotos, e dixen, bueno, poño a de lonxe. Pero non foi por decisión artística, foi decisión de pobreza. Pero cando eu penso nunha flor dun bazar ou tal, sempre penso nunha flor branca, así dese estilo que se pareza moito ou mesmo... Sí, adoitan ser como flores así medio exóticas ou tal. Estas compreinas no bazar que está no Calvario ao lado do Freud, que eran super baratas en comparación coas outras, e calidade de prezo super recomendobles. Ten 2 pisos, ademais. Sí. Recomendámoslo. Espazo patrocinado polo bazar. A calavera e a máscara. Quero decir, a calavera. Sí, os animais que dicía máis ou menos. Bueno, tamén o tema este do corpo, non? Tamén falo moito de osos. Sí, como ese... o que comentaba de animalizar e así. E logo o tema pois das partes do corpo, do que falábamos antes, non, de mencionar tanto arterias, tal, ou da menstruación, que como acaba ese primeiro texto, o transo non é algo que as persoas soñan e logo contan e que casualidade, soñamos o mesmo. Como este creepypasta que hai dun señor que hai como un retrato do robot dun home rolando polas redes, que moita xente di que soñaron con el, é un home así como con unicejo, calvo por arriba, sí. Que din que todo o mundo soñou con este señor, é un ser lendario, tal. Pois non é só iso, senón que ten un efecto físico que a xente se desperta pois menstruando ininterrumpidamente para sempre. E entón era como esa forma de manifestar que non hai tanta diferenza, non, entre o que pois o material, non, e o... Vamos, que isto tamén é un fenómeno material.
Si, é que o feito das máscaras, sabes? Porque pensei, é porque non unha máscara de animal, non de unha máscara Sí, eu quería de que oso, tivese vamos. como varias partes distintas de animal ou algún elemento, pero a vez que parecese un monstro, non? Gústame moito esta idea das quimeras, o cibor tamén é unha especie de quimera. Bueno, aí o logo de Malafera tamén xa adianta un pouco as inclinacións. Tamén foi un pouco decisión, bueno, deseño de Ramón Trigo, que foi quen fixo a máscara. Eu funlle dicindo un pouco, bueno, que sexa así monstruosa, que teña cor laranxa, lila, tal. El fíxome un par de deseños e quedei con este. Un par. Temos o piso non, cheo fixo de 3 con esas cores. Logo máscaras. fixo outras con outras cores que eu lle dixen moi chulas, pero é que non me combinan. E agora temos como 20 máscaras no piso. Cada un Hai que para un. facer 20 libros. Ves? Pois eu sí que o vería, 20 partes. Trans 1, trans 2, E trans nada, 3. sí, sería un pouco esa idea. Tamén me gusta moito bueno, os 3 libros que publiquei que teñen algunha ilustración ou algunha chega de Ramón. O primeiro é un álbum ilustrado que escribín moi de pequeniña e chamase La cosa negra que pasó por mi ventana. Esa é como unha especie de monstro con cornos, con rabo, con as, que case parece, semella un pouco o logo de Malafera, non? No segundo, que sería Coñecemento do medo, que tedes por aí, pois tamén sae como un esqueleto así a 4 patas, todo mal rollero. En este pois volven a aparecer os cornos, os osos, e supoño que teño que aí como unha mitoloxía persoal, non? Tamén é un pouco do que va este libro, de construirse a unha mesma, as súas mitoloxías, as súas... Eso. É o primeiro libro que escribeu de nena, aínda está á venda, Eu merquei hai uns anos para meterlle as fichas aí a Branca cando nos estábamos coñecendo. E agora temos dúas copias Non no piso. me volveu a comprar ningún libro máis. Home, ahora son métodos gratis, non? Non sei, pouco me queda... desculpa esta presentación porque se parece moi pouco ás presentacións a que estou acostumado, pero creo que así deixamos moi claro o que é Transo, non? Transo é unha cousa, non é unha colección de poemas. Transo, a vez que é un traballo, é un obxecto poético. É que non me gusta moito... sí. Sí, realmente como naceu tamén... Bueno, eu vou meter cousas. Sí, claro. Non sei se estabas pechando, pero me meto polo medio. Naceu por un traballo máis breve que fixera para outra materia, no que falaba dos poemarios que hai en galego nos que aparece o transfeminismo ou a teoría queer ou as identidades trans como tema central. Cheguei a 2 conclusións. Unha era que faltaba máis relación entre a forma e o contido, non? Que se falaba de superar as clasificacións, por exemplo, ou de construir alternativas ao pensamento binario, pero eran, na súa maior parte, non todos, libros de poesía formalmente moi ao uso. E eu dixen, vale, pois vou facer algo que mesture xéneros, que sexa un pouco diferente, un pouco máis tal. Tampouco son a primeira persoa en facer isto, non? Pero para este traballo quería falar diso e desa maneira. E por outra banda, sempre había un fío conductor que era isto de nós contra eles, non? Pois, eles que son científicos, que nos queren actuar sobre os nosos corpos, que son homes cis, que son tal. E hai unha cita de Judith Butler que di algo así como que o feito de poñer unhas características tan concretas e tan uniformes sobre outro nos leva a reproducir este pensamento binario. E eu quería que neste poemario non houbese un nós e un inimigo. E tamén hai moitos elementos no poemario como coitelos, loita. Unha das conclusións a que chega esta voz poética, de feito é un dos últimos versos, devorarei a loita como parte da miña identidade, non? É un pouco ese repensar de realmente por que estamos loitando ou por que isto ten que ser unha actitude bélica. Loitamos contra nós mesmas, loitamos contra as outras, loitamos contra o mundo, sabes? Así como no activismo hai veces que se intenta evitar e outras que se intenta exacerbar esta pelexa, non? Eu quería pensar un pouco sobre ela e darlle unha voltiña. Vale.
E o da proposta lingüística, bueno, como veredes, como saberedes que moitas tivestes nas presentacións de Malafera, adoitamos usar o neutro. Iso, temos, aquí aparece como unha breve proposta, non? Non na que penso que Malafera sí que bebeu moito, en na que está moi identificado. A veces rompe como un pouco cando estamos presentando e así se chama a atención ou se fai fincapé. Hai pouco fixemos unha presentación de Trítono na miña aldea e alguén usou o femenino para referirse a nós, sabes? A todas as que estamos aquí. E recordo un home que se foi da última fila, sí. E de feito veu a súa muller que lle firmara o libro e dixen para Antonio que vin como te levantabas no medio da presentación e te ibas. Pois... Chámame a atención que a xente responda desa maneira tan agresiva cando usan un masculino xenérico nin me dou conta, sabes? É algo que me pasa totalmente desapercibido, penso que a eles debería ser igual. Eu de feito a veces uso masculino, outras neutro, outras feminino, un pouco Cristo. Pero, sabes, se fai se escoce porque hai que seguir facendo. Non sei. Bueno, eu recordo a primeira vez que tiven feedback de algunha presentación ou recital no que usamos o neutro, que foi meu pai, que me dixo, por que está de moda falar en asturiano? E me parece o mellor feedback que se podía ter. Pero bueno, neste libro, un dos anexos, aparte destas notas de prensa inventadas, é unha proposta lingüística. Más que unha proposta, é un pouco unha captatio benevolentia, porque eu estou usando unha opción de xénero neutro que non son as propostas que hai sobre a mesa agora mesmo. Hai que eu coñeza dúas, unha é a do elu, en vez de el, e outra é a do eli. As dúas fan pois certos cambios nos plurais, por exemplo, profesoras, profesores, e o neutro non recordo ben se era profesoris ou profesoreis. E na miña proposta pois é máis simplemente cambiar o a de feminino, entón nese caso coincidirían masculino e neutro, pois as profesoras, os profesores, es profesores. Penso que polo contexto se distingue. Non é unha proposta en firme, non fixen todas as combinacións posibles, logo hai palabras nas que habería que mudalo un pouco, por exemplo, fea, feo, feye, ou cousas así. Entón, tampouco é unha proposta super desenvolta, pero sí que é como un explicar por que eu estou empregando esta forma de tal, que non é porque estea improvisando, sino porque pensei un pouquiño e defendo esta opción. De feito, non sei, falo como... Intento poñerme como se non fora parte de Malafera, non? Senón que me parece como máis natural desde o punto de vista lingüístico, porque sempre se tende a, sobre todo nos finais de palabra, se tende a abrir, sabes? Sí, de feito non hai palabras patrimoniais en galego que rematen en i. Por eso, en un moi poucas hai que... Bueno, algunhas que son tónicas ou así, pero... Hai os verbos, pero despois que hai pau, por exemplo, en vez de... o normal sería pau, pero ninguén di pau. Sí, entón non sei, parecíame máis natural, parecíame coherente, penso que haxa unha coincidencia no neutro no masculino non lle resta innovación ou tal, que non hai que marcar todo o tempo. Pero bueno, iso xa, as outras propostas son igual de válidas. Creo que hai unha, polo menos a do Eli, que é a que presentou Elio Marcet, que a tedes en plan o PowerPoint subido de balde, se o queredes buscar. Vale. Non sei. Pois pola miña parte penso que tocamos todos os paus. Hai notas a pé de páxina, non falo delas, hai bibliografía, está o das citas, non sei, un pouco máis que indagar así de primeiras que para unha presentación é simplemente presentarvos o libro. Despois xa o leredes e sacaredes vos as vosas conclusións. Está grabado en vídeo e diredes, vin o vídeo, mira o que di. E non é así para nada. Flor de Uruguai, dice, que insulta. Bueno, si non me tira a pata. Pois quedou aí para sempre. Non pasa nada. Nada, non sei se queres recitar algo. Estiveche recitando... Eu quero.
Pois Se non vos é que importa. recitar. Pois vou comezar coa proposta lingüística, xa que a estivemos mencionando. Anexo primeiro. Unha proposta lingüística. O xénero gramatical vive nos osos da ferida. E diredes as feridas son invertebradas. E é correcto. Tan correcto como chamar as cousas polo nome e as persoas chamadeas por suicidio e saberedes que as costelas do burato non son súas, senón des excluídes, caendo na dor propia. Ofrezo unha escaiola para que este pulmón abandonado comece o seu discurso. Os pronomes son ela, el e ele, el e elu. E os antinomes, lumes. Reapropiación fagota do baleiro. Do feminino parte unha une, a discordia. E polo tanto, neno, nena, nene. Mestre, mestra, mestre. Doutor, doutora, doutore. Avó, aboa, aboe. Nos plurais, manteremos as es, porque sempre defendo a coincidencia. Son flexión todas as flores do exilio da orquídea. Se é palabra, pódese estrangular. Egua, eguo, egue, personaxo e cabaleira, tamén artiste para enfurecer os academios, pero nunca española, por motivos evidentes. A función expresiva vai primeiro. Canto máis neolóxico, máis lindo. E nada, tamén me facía moita ilusión, xa que facía isto dun traballo académico en poesía, non? Hai un pequeno verso no medio do libro que fala de poetizar o impoetizable e que é menos poético que unhas anotacións de gramática, pois tamén facer isto en forma de poesía foi un pouco un reto. Moitas veces un traballo académico que, como ben dixeches, fora das belas artes, non? É moi difícil atopar. Si, eu tive sorte que o meu titor era moi guai e me deu bastante liberdade e así, logo pois foime corrixindo os erros ortográficos e pouco máis e animoume tamén a publicalo. Xusto me reunín con el, bueno, é Anxo Angueira, que igual o coñecedes, reunínme con el este martes e regalei o seu exemplar, non sei, fíxome moita ilusión. Corrixiucho? Outra vez? Sí. Non lle estaba pagan para de eso, servicio. non lle pagan para eso. Vale, pois non sei, leo algúns poemiñas máis. Vamos a ver, que podo ler? Vale, vamos ler así todos seguidos, que como son da primeira parte todos, pues, van facendo un pouco de cadea. Neste punto de luz, entre as costelas dun cadáver fillo de pedra en chamas, nace o homicidio. A extracción de carne das salinas consérvase desde a cesárea, un sistema que me murcha desde o centro. Este burato, músculo e a pel un combustible fósil sen fe nos matadoiros. Neste burato, aquí, nacen os porcos, da demencia, nacen porcos, da demencia, nacen aquí, no desexo. Nunca terei un fillo pedra en xacemento, que ame renovable. Perversión é unha casa. Córnea, unha casa. Cor, unha casa. Casa. Alén, comida mastigada. Nas paredes de pardal do corazón, ardendo. Que raro, ser ruptura doutro corpo, o bolo alimenticio todo cae nunha ferida sempre aberta directo desde a gloria doutro corpo os ventrículos de ferro, vermello, se clavados no teu ollo. Por cegar, a tecla absórbete viscosa nunha negativa quirúrxica a era digital, amputación da zurda, que aforcou un sol, por atopar a diferenza dos dedos extraviados. Houbo un corazón, neste lugar, cando os entullos tiñan plumas. A ferida
enxendra demasiadas coitelas sobre o brillo, demasiada infección sobre unha estrela, demasiada responsabilidade sobre o último verso. Sempel, un ceo cae sanguento sobre o xénero músculo da derrota, cuxa permeabilidade chama o gume a bandeirarse por todo o que é contrario. La cera, a persoa fabricada nos poros dun día, indefenso. O dano marca un puntiño no encontro da pel que volve así, en enrugas porque o tempo non é unha liña, pero fainas, perpendiculares. Firmamos a escaseza. Buratos en paredes. Nostalxia dun valor que non existe. Non é o mesmo unha perna que non dúas. Non é o mesmo unha moeda que non o soldo mínimo. Árbore, que é o misterio da foresta. O exceso é renunciar á soidade humana, concedendo pernas cibernéticas, capital en dereitos, a abstracción do bosque. Un poema nas paredes da ferida. Bueno, polo recitado, vale, pero polo guapa que eres mereces un aplauso tamén, eh? Pero non acabei aí. Que acabaste. Claro. Era demasiado. No, Por que me cortas? si xa estaba. Non, iba a ler un máis. En serio que chegamos a este punto. Non, pois xa está. Rebobinamos. Non nos deixes así. En serio. Deixaos como no, ahora van a quedar intrigados. Que non lle deixou ler Alfredo? Por favor. Marketing, Alfredo. Eu fago que ti me digas eso. No, no, presentador. leo. Que o sofá é moi incómodo. Ahora dame como... Sabedes cando vas dicir algo e che cortan e dis non me cortes, non me cortes. E logo cando vas dicir é demasiada expectación. E dis, pois ahora non lo digo. Pero bueno, vou non dicir porque a miña presentación é pouco. Presento agora un corpo todo estigma, burato, pel queimada. Negativo anatómico dun home cis e branco. Contra a pel, unha úlcera contraria a sempre hai contradición. Cando a imaxe verdadeira non é máis que o revelado do que verdadeiramente somos. Agora, Pois moitísimas grazas a todos por vir. Se tedes algunha pregunta ou se queredes comentar algo é o momento. E se non, pois... Sí, cando vin as imaxes que fixeste por primeira vez e as fotos así, e sabes que me gusta moito usar as palabras, pois pensei que ata podería ser un anagrama de trasno. Tamén moita xente, bueno, Sí, non? moita xente se supone. confunde e lle chama trasno. Que eu non o pensara desa maneira, pero dixen, No, pois no, mira, sí. tamén mola. Eu non lin trasno, pero pensei que igual tamén estabas xogando ali, non? Entón, como falabas da deshumanalización, tamén o de fragmentar, non? Pois igual podía estar o trasno por aí fragmentando... Pois non o traballo pensei eu, académico. pero tamén tería sentido. De feito temos unha broma porque xusto antes de Transo saiu Trítono con Malafera, antes saiu A Trasnoite e antes saiu A Patria. Entón, isto foi para min como facerse realidade do primeiro poema do libro, que é como unha rotura ou un glitch, un xogo fonético que empeza como transito trozos, estas letras trepanaron as entradas trozo atrás o transo atrás, desastre estran alcatrán e como este tr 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 e dixen, pois mira, cos títulos da nosa colección de poesía ao final rompimos o sistema tamén, non? Como este poema. de feito, titulámoslos así solo para poder chegar a este momento. De feito, este abrídelos e poema. están en blanco. Sí, pero merecen moitísimo a pena. E aquí veredes algúns, pois xa sabedes. Aproveitade que vos los firmamos.
Ainda que non sexan escritos por nós, aquí, postos a Firmamos o firmar, que queira. Engallado. podedes calquera de Malafera. Despois, ves? E a xente que nos está vendo desde as súas casas, pois o mismo. Escribidesnos por Insta e xa vos lo firmo cando sexa. Sí, porque eu non. Podemos Eu sou quedar en persoa. en Cartabón. Mira, bicho, fago un plano corto, podes decirlo. Cal é a miña cámara? Aí está. Transo. Como está? Parece eso da librería Baruj. Transo! Hai xente de Pontevedra por aquí, por favor, un pouco de respeto. Que a xente de Pontevedra nunca. Bueno, deixámolo por aquí, que se me deixas falar. Cando estou por aí detrás... Estaba deixando falar a elas, non a ti. Pero nada, deixámolo por aquí. Ah, Moitas non, grazas estábamos por cas vir. preguntas Claro. antes de empezar eu a falar. Nada, pechamos. Grazas. Grazas, Alfredo. Estou sobrio, aínda que non creades. E ata a próxima.